O grupo Papelabos do Centro Galego de Pensionados e Xubilados da Argentina defende un envellecemento activo a través dun espectáculo de teatro musical en clave galega. A peza sorprende cativos adultos con instrumentos de papel. Aquí en Bos Aires hai quen combate a morriña galega tentando sacar un sorriso a quenes máis cariño precisan. Chámanse Papelabos, teñen de media 80 anos e fan teatro musical utilizando instrumentos de papel cunha vitalidade envexable. Estes 12 avós non teñen medo a dar a nota en cada un dos seus espectáculos, engalanados co seu vistoso uniforme e cuns chamativos instrumentos deseñados por eles mesmos, percorren escolas infantís, centros de día ou xeriátricos coa única finalidade de, ao igual que os famosos Lelutier, sacarlle un bo sorriso ao público. Donde nos invitan nosotros vamos, en forma gratuita, llevamos nuestras canciones, contamos un poco lo que hacemos y hablamos de Galicia. Son maioritariamente galegos e levan 12 anos demostrando que con papel, tixeira e cola a vida pode ser moito mellor. Esa sonrisa que de alguna maneira conseguimos que a teñan, un sale despois moi, pero moi cheo de alegría, de ver como ese ratiño que tuveron con nós cambiou un ratito a vida que teñen. Un show en clave galego co que os propios Papelabos se sinten cada día máis vitais.